o día despois da borrasca. Que, por certo, imos cambiar a hora de tercio, imos a situarnos agora, neste caso, en Vedra, porque fíxense o que lles pasou ali a un grupo de veciños e veciñas dunha asociación cultural, porque aquí os ladróns, pois con total premeditación e alevosía verdade, aproveitando que estaban en misa, foron a roubar as portas e os cristais desa asociación. E que quedou, pois así, como nos vai ensinar agora Rocío Padín. Rocío, adiante. Si, así é. Que pasaría se vostedes están na misa e lles avisan que lle están a roubar no local social? Pois iso foi o que aconteceu aquí o pasado domingo aos veciños de San Xián de Saez, aquí en Vedra. E o curioso desta situación é que non é a primeira vez, senón a segunda. Moi bo día, como estás? Hola, bo día. Pois mal, fastidiados estamos porque xa é a segunda vez que nos levan as fiestras e as ventanas do noso centro sociocultural. A primeira vez pois o custe superou creo que os 12.000 euros tal, e bueno, a ver agora cando volvemos a poder dispoñer delas para volver a facer actos. Un total de 8 portas e 12 fiestras as que lle levaron o pasado domingo cando estaban vostedes na misa. Efectivamente, estábamos na misa e avisounos en este caso o presidente da Asociación de Veciños por WhatsApp ás 11:35 que estaban roubando. Estamos un pouquichiño fartos tamén de que non pode estar tranquilo ni nada deso, porque evidentemente xa é a segunda vez. Se seguimos así, poderán vir cando lle espete. E saíron a facer batida a ver se... Exactamente, a ver se víamos algúns, porque claro, hai moitísimos camións que pasan por aquí con chatarreros, é unha cousa e outra tal, pero claro, quen pode ser? Un ou outro, aunque vas detrás deles, evidentemente eles poden cambiar rapidamente de sistema dun camión para outro, e desaparecer unhas ventanas. E iso, estamos fartos deso. Tanto as fiestras como as portas desapareceron aquí, pero vostedes teñen unhas cámaras de seguridade instaladas. Sí, temos as cámaras de seguridade instaladas, pero eles veñen coa capucha, meten o camión marcha atrás a unha porta, revéntana, logo unha vez que entran dentro xa son os dueños. Chegaron a verlle a cara as matrículas? Sí, vironse a cara nas cámaras, máis as matrículas. Claro, unha vez que están dentro, as ventanas son fáciles de quitar. Nada, en 7 ou 8 minutos fan unha de bolsa. Non é solamente isto, é que igual que che veñen aquí, que xa é a segunda vez, pois entrenche en calquer casa, mentes que... O que supón un perigo e un malestar para todos os veciños da zoa que ven como as actividades diarias que se fan en este local sociocultural non se poden levar a cabo. Non, porque conforme está todo aberto aquí non hai quen faga, incluso as actividades fanse máis ben de noite e como ves que está todo desmantelado, non é imposible facer nada. E con este tempo ainda peor. E con este tempo xa peor, con este tempo xa nada. O que pasa é que esta xente anda aí sempre chatarra, e non hai nadie quen lle meta mano e dicir, oye, un paisano non pode vir todos os días un coche detrás do outro chatarra, non fabricamos chatarra. O que veñen é a mirar e a roubar. Eso é imposible, eso non hai quen non manteña. Preocupación porque, ademais, non é a primeira vez que isto aquí acontece, xa aconteceu o pasado ano. Sí, bueno, a verdade, o fondo da cuestión está en que actúan de maneira totalmente estudiada. Estes teñen a cousa preparada, non veñen aquí de improviso, xa saben onde teñen que ir, a hora que teñen que ir. O malo deste é que incluso fan a pleno día. Entonces, que xa incertidumbre de dicir, bueno, conforme entren aquí, entren na túa casa. Entonces, parece que estamos vendidos. Había que, incluso a Guardia Civil, as Forzas Armadas están un pouco desmoralizadas porque se os pillan, ao día seguinte xa están libres. Pois xa ven vostedes, esta é a situación actual que están a vivir os veciños aquí de Vedra, un total de 8 portas e 12 fiestras as que se levaron neste local sociocultural, segunda vez que acontece, e isto acontecía o pasado domingo por segunda vez ás 11:35 da mañá. Grazas, Padín. Unha e 13 minutos do mediodía. Claro, estamos acostumados a escoitar noticias sobre o robo de cobre, pero o robo de aluminio, Bernardo, tamén se cotiza? Sí, Rocío, sabemos que é un material moi presente na nosa vida cotiá, ventás, portas, unha lata mesmo de refresco ou de conserva, pero a máis diso, que propiedades o fan tan cobizado? Pois dunha banda, a súa baixa densidade, tamén a súa alta resistencia á corrosión.
Conduce moi ben a electricidade, o aluminio e tamén a calor. E é o material, ollo, máis empregado do mundo tan só despois do aceiro. Pero por que aumentan os roubos? Dunha banda, pois pola escaseza deste metal, dende a guerra da Ucraína e a disputa comercial entre Estados Unidos e China, e pola outra, é un material moi versátil. Pódese reciclar unha